ten mudado. Con todo, sí que, respecto das emendas que temos formuladas, non podendo deternos nelas porque son demasiadas, sí que, dende logo, hai cuestións que este grupo quere sinalar pola relevancia que ten, non? E pola incoherencia que amosa o grupo mayoritario da Cámara respecto da mensaxe propagandística que se está dirixindo á cidadanía e aos traballadores e traballadoras deste país. Dende logo, creemos que é de enorme importancia a enmenda 132 deste grupo, que insta, como saben vostedes, a derrogación da Lei 1/2012 de 29 de febreiro, que, como saben, foi ese ataque masivo global contra todos os dereitos dos traballadores e das traballadoras da función pública. Esta norma, como saben, estaba inserida nun contexto, ese era o argumentario popular, nun contexto de que era a crise a que obrigaba a atacar directamente aos traballadores e traballadoras públicas que semellaban ser os causantes desta crise que, como ben saben, foi financiera e nada máis. O certo verdade é que xa intentamos no debate orzamentario, por medio dunha emenda xustamente no articulado da norma orzamentaria, instamos exactamente o mesmo a derrogación desta lei polo que supón, sin ningún éxito, e creemos con rigor que esta emenda de Alternativa Galega de Esquerda debería ser admitida en coherencia, insisto, co discurso do presidente da Xunta de Galicia, que nos está a decir que Galicia vai fenomenal e, ademais, Galicia vai moitísimo mellor que a media do Estado. Por tanto, se ese discurso é real, o que deberían de facer é aceptar esta enmenda e suprimir esta norma absolutamente lesiva que precariza as condicións e que ataca os dereitos que tiñan acadados os traballadores e traballadoras públicas do noso país. Por tanto, unha emenda, digamos, global que enmarcaría o debate no que estamos no día de hoxe. Por suposto, nos non compartimos a dinámica desta norma, son sustanciais as emendas que temos propiciadas, por exemplo, ao artigo 13, en dous aspectos fundamentais. Un, ese intervencionismo, aí sí que hai intervencionismo por parte do Partido Popular no que debe de ser as funcións do Consello da Xunta para determinar as folgas que propicien os traballadores e traballadoras públicas. Casualmente, aí sí que vostedes son extensos, non? No que se pode e non se pode facer. Dende logo, nos instamos xustamente nesa emenda 5 a unha redacción alternativa que non ten nada que ver co que pretende o Partido Popular. E mesmo tamén, en ese artigo 13, pois tamén, non? No que ten que ver con a determinación do número de persoal de efectivos que pode ser persoal eventual, pois esa enmenda na que decimos que, en todo caso, ese persoal eventual nunca poderá supor máis do 0,1% da masa salarial do capítulo 1, salvo que nos sigamos a facer trampas, porque, efectivamente, vostedes son os que queren profesionalizar a administración pública, pero vostedes son, nesta norma, os que establecen a libre designación como norma e, ademais, son os que privatizan e incorporan axentes da esfera privada, nada máis e nada menos que a actividade pública. Nese sentido, vencellado a isto anterior e cos cargos de libre designación, o paquete de enmendas que teñen a ver cos artigos 33, 34, 35, 36 e subsiguientes, as enmendas de AGE 27, 28, 29, 30 e tamén seguintes, na que pedimos directamente a supresión deste capítulo que ten a ver xustamente cos corpos directivos que propicia agora o Partido Popular. O Partido Popular vendeu unha moto, se me permiten a expresión, a estas horas da mañan, que era que iban permitir a carreira profesional, algo moi demandado na función pública, en sentido horizontal e en sentido vertical. O problema é que ese ascenso formativo e profesional na función pública non se produce nesta norma, e o único que están facendo de maneira paralela é xenerar un staff
un staff, ademais, a dedo e que vai ser o corpo dirixente dun corpo de funcionarios que van a seguir sin poder facer nada ao longo da súa vida profesional. E, ademais, con unhos parámetros retributivos coa incorporación, como saben, da retribución por obxectivos modelo telefónica que, como pedimos nas nosas enmendas, e non teño, lamentablemente, tempo a explicálo, dende logo, van quedar o absoluto arbitrio e non discrecionalidade dos xefes e xefas que dispoña o Partido Popular. Por tanto, hai un bloque de enmendas, insisto, que instan a supresión dese corpo directivo, e hai un bloque de enmendas da Alternativa Galega de Esquerda que mudan o plantexamento retributivo que pretende, neste caso, o Partido Popular. Por suposto, enmendas que tamén teñen que ver con a supresión das taxas de reposición de servicios. E tamén, por suposto, enmendas, lamento non ter tempo de verdade, que instan a supresión dese modus operandi que agora imos chamar os plans de ordenación de recursos humanos. Eu teño algunha formación nestas cuestións e certamente digamos que esa é como a pata que precisan para privatizar a administración pública. Bueno, pois tamén pulamos pola desaparición deses procedimentos, desas dinámicas, insisto, privatizadoras na administración pública e ademais alleas a administración pública moderna tal e como a temos concebida. Por tanto, insisto, supresión das mesmas. Un bloque de enmendas, xa o dixo a señora Paz, por suposto, as que teñen a enmenda 48 e seguintes tamén da Alternativa Galega de Esquerda, propias do artigo 51, na que todo o que ten que ver con a exixencia do coñecemento da lingua galega no noso país, porque que non sería creíble, non sería normal que un galego ou unha galega nos fóramos a vivir, por exemplo, a Alemania, propiciáramos, fóramos un investigador ou investigadora e non coñeceramos a lingua dese país cando exercemos un posto na función pública. Por tanto, é algo tan de sentido común que semella que estas enmendas 48 seguintes deberían de ser tidas en conta por parte do Partido Popular. Tamén, por suposto, todo moitos das enmendas, a 106 e outras, pero un global de enmendas que teñen a ver, nada máis nada menos, con a indeterminación calculada do Partido Popular, en a que nos pedimos claramente, por exemplo, en cuestión de dereitos de xornadas, pois que se fixe o quantum da xornada que non sobrepasará as 37 horas e media semanais e un longo etcétera que nelas dispoñemos. Tamén, por suposto, algo importante no que atinxe ao artigo, perdonen, imos ver, o artigo 22, na que se describe cales son os, vou rematando, eu sinto non ter tempo, me parece que é importante, pero non temos, o que se describe cales son, non, os postos que deben están revestidos de autoridade. Bueno, nos aí pedimos expresamente nese claro intento do Partido Popular de alonxalo para non poder ser privatizados, ademais que o corpo de emerxencia, extinción de bombeiros teñan e gocen da cualidade de autoridade. Obviamente, por eso tamén lles pedimos que na disposición de rogatoria da lei no que atinxe a lei 2000 de 21 de decembro dos axentes de autoridade, pois que se manteña, que se derrogue, pero se manteña a disposición para xustamente definir ou manter esa definición. Tamén un bloque de enmendas que teñen que ver nada máis nada menos con a negociación colectiva e con esa redacción maldita que incorpora o Partido Popular, digo malditismo en termos literarios, non? De que o que latexa é que o carácter de imposición por parte do PP e que dende logo nos imos combatir sin lugar a dúbidas, non? E tamén un bloque de enmendas a 769-170 e seguintes, o capítulo de sancións que é absolutamente impropio e que pedimos a supresión sin lugar a dúbidas, incluso con alguna cousa extravagante que de termos tempo sería, dende logo, para comentar, non? E, bueno, despois cuestións que teñen que ver con, e remato porque non teño tempo, pois que teñen que ver, pois, con prazos, por exemplo, o prazo de execución das OPEs, que a norma fixa en 3 máis 12, que nos reducimos a 2 máis 12, en fin, unha serie de cuestións que, dende logo, creemos que melloran o texto e, dende logo, encarecendo de máis tempo e agradecendo yo ao presidente a súa xenerosidade, dende logo non compartimos. Por eso imos votar en contra. Nada máis e moitas grazas.
Muchas gracias, señor.